Hola, xente de ciencia. Hola. A continuación falaremos vos do método sísmico. Pero, ¿qué significa método? Pois, un conxunto de estrategias e ferramentas que se utilizan para chegar a un obxectivo preciso. E cal será? Neste caso que nos ocupa, a ferramenta do estudo das ondas sísmicas e o obxectivo é coñecer o interior terrestre. O método sísmico é o procedemento que máis información achega da estrutura do interior terrestre. Baséase no estudo dos terremotos e do comportamento das ondas sísmicas ao viaxar, por onde? Pois polo interior da Terra, claro. Os terremotos ou sismos orixínanse ao se fracturaren grandes masas de rochas ou ao se producir desplazamentos entre as placas litosféricas. A enerxía liberada durante un sismo viaxa en forma de vibracións chamadas ondas sísmicas. O lugar no que se orixina o sismo é o foco sísmico ou hipocentro. Na superficie e sobre a vertical do foco sísmico prodúcese o chamado epicentro. E cal será o instrumento que o rexistra? Pois o sismógrafo, que é o que mide a magnitude dos sismos a través dunhas gráficas denominadas como sismogramas. Cando as ondas sísmicas se propagan polo interior terrestre, a dirección, a velocidade de propagación varía cando cambia a natureza e estado dos materiais que atravesan. Así, as ondas sísmicas propaganse a maior velocidade canto maior sexa a rixidez dos materiais que atravesan. Debido ao progresivo aumento da velocidade destas coa profundidade, as ondas sísmicas describen traxectorias curvas ao atravesar o interior da Terra. Vexamos agora os diferentes tipos de ondas sísmicas. Existen diferentes tipos de ondas sísmicas que son as P, ou primarias, ou as S, adivinade, secundarias. E tamén outras que se chaman superficiais. As ondas P, que podes ver aquí de cor vermella na animación, son as primeiras que se rexistran nos sismógrafos, porque son as que se desplazan a maior velocidade, tal e como estades vendo. Son ondas longitudinais que se propagan na mesma dirección en que se moven as partículas. Transmítense por medios sólidos e líquidos. E a súa velocidade é maior canto maior é a rixidez dos materiais que atravesa. Cando pasan dun material sólido, como é o manto, a un material líquido, como o do núcleo terrestre, experimentan o que coñecemos como refracción. As ondas S de cor azul aquí son máis lentas que as ondas P e recíbense máis tarde nos sismógrafos. Son ondas transversais que se propagan perpendicularmente ao movemento das partículas. Transmítense só por medios sólidos. Cando chegan ao núcleo externo que se atopa en estado líquido, reflíctense. As ondas superficiais de cor amarela, aquí, xéranse ao chegar as ondas P e S á superficie. Propáganse só polos primeiros 30 km de superficie da Terra e son as causantes dos efectos catastróficos dos terremotos, como vedes nas imaxes que temos aquí. Pero o seu estudo non achega ningunha información sobre a estrutura do interior terrestre. Cando as ondas sísmicas atravesan capas do interior terrestre con distintas propiedades, experimentan cambios na súa velocidade e na súa dirección. As superficies que separan as distintas capas do interior terrestre son as descontinuidades sísmicas. Vexamos cales son. Imos coa primeira descontinuidade, que é a que se atopa entre a codia e o manto. E cale? A descontinuidade de Mohorovicic. Recibiu este nome en homenaxe a Andrija Mohorovicic, que foi un sismólogo croata e foi o primeiro en explicar a formación de ondas P e S tras un terremoto e interpretar tamén correctamente a profundidade na que a codia entra o contacto coas rochas do manto. Esta descontinuidade está situada a uns 10 km baixo fondos oceanos e a uns 30-70 baixo os continentes.
Tamén sinala un cambio na composición das rochas. A discontinuidade que sinala o límite entre o manto superior e o inferior a 670 km de profundidade é a de Repetti, que foi un sismólogo norteamericano que a describiu. A partir de aquí, as condicións de temperatura e presión producen un cambio na estrutura dos minerais do manto e fanno máis denso. A 2.900 km de profundidade atópase a descontinuidade de Gutenberg, que, adivinade, leva o apelido do sismólogo alemán Benno Gutenberg. As ondas S non a poden atravesar, polo que se deduce que o núcleo externo debe estar fundido. E por último, a descontinuidade de Lehmann, que leva o nome da súa descubridora Inge Lehmann, sismóloga danesa. Foi a primeira persoa en postular que o núcleo interno da Terra está dividido en dúas partes, unha esfera interna sólida e unha capa que envolve a anterior de consistencia líquida. Co tempo, aínda que non sen controversia, outros sismólogos aceptaron o achado de Lehmann. A descontinuidade está situada a 5.100 km de profundidade. As ondas P volven a aumentar a súa velocidade ao atravesalas, polo que se pensa que o núcleo interno é sólido. Fixadevos, sismólogos de Croacia, Norteamérica, Alemaña e Dinamarca nos amosaron unha parte do interior terrestre. Como dixo o francés Louis Pasteur, a ciencia non ten patria. Que razón tiña. Bueno, pues aquí deixamos, non, Adela? Sí. Vémonos, hasta logo.